Moi boas, benvidos, benvidas, benvides, unha vez máis, á Liga Galega de Pokémon 2024-2025 organizada pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Xa pasará bastante tempo dende a anterior xornada, xa había ganas de volver unha vez máis ao mundo Pokémon, había ganas de ver unha vez máis que facían os nosos competidores, que facían as persoas participantes e como se ia desenvolver ou como se ian desenvolver os combates que quedan. Entón, neste momento, esta é unha ocasión especial dentro da Liga Galega porque non só é a terceira xornada, unha xornada despois de bastante tempo de estar aí a ver cando podíamos coincidir, cando podíamos ter unha nova xornada e volver outra vez a combater, senón que, ademais, en principio, na xornada de hoxe, rematará a fase de Liga e rematará a Liga Galega de Pokémon 2024-2025. Polo tanto, despois da xornada de hoxe, de entre as 5 persoas participantes que temos, escolleremos ou sairá declarado ou declarada a persoa que levará a honra, o título, a gloria de levar ese título de campión ou campioa da Liga Galega de Pokémon 2024-2025. Entón, unha vez máis, recordamos, é unha Liga Galega de combates Pokémon a través dunha plataforma, da plataforma de Pokémon Showdown, na que, pois, as persoas participantes, se non coñecedes, se non vistes as dúas xornadas anteriores, que están subidas tamén na canle da asociación, na canle do Obradoiro Digital Galego, na canle de YouTube en galego, e podedes volver ver aí eses combates e poderes volver ver tamén os combates desta xornada unha vez estea rematada. Pois, se recordades, é unha plataforma na que estaremos combatendo coas regras, coas mecánicas e cos Pokémon da primeira xeración en exclusiva. Os equipos xa están formados, xa os coñecemos a todos e xa coñecemos tamén as persoas participantes. Entón, sen máis preámbulos, sen máis dilacións, sen dilatar tampouco en exceso este inicio da Liga e do primeiro combate, temos aquí que, en primeiro lugar, para este primeiro combate dos 5 que veremos no día de hoxe ou na noite de hoxe, temos, en primeiro lugar, a Marcos contra Noura. Hola. Hola, Marcos. Hola. Moi boas, Noura. Pois, entón, estedes aí xa colocados os dous, estades xa preparando, creando a sala de combate. Mentres ides creando, pregunto-vos, por orde, Marcos, ti primeiro, que tal estás? Un segundo, que me está petando o sonido. Sí, está aí a música. Vale, xa estou. Pois, crise evitada. Que tal estás, Marcos? Ben. Non me queixo. Mañá teño examen de física, pero bueno, isto é máis importante. Hai prioridades, non hai prioridades. Pois, nada, ánimo entón e sorte con ese exame de física que vas ter mañá e tamén ánimo e sorte agora para estes combates. Había ganas xa de volver de combater? Home, sí. Pois veremos entón a ver que tal sae e que tal vai. Entón, Noura, agora tócache a ti. Que tal estás? Tes exame mañá ti tamén ou non? Non, os meus exames aínda lles queda. Bueno, pois mellor. Canto máis tempo quede para eles, mellor. Que tal estás? Ben, aquí con ganas de sacar a familia outra vez. Demasiadas vacacións tiveron xa. Si, foron a algún sitio de vacacións a familia feliz mentres se gardaban ou? Probablemente foron facer un tour por aí por Galiza.
Sí, hai que aproveitar que ainda non estamos na temporada máis grande, nin de vacacións, nin de Claro, xente claro. que veña, nin peregrinos cara a Santiago, nin xente que veña polo mundo adiante. Entón, nada, sen máis dilación, sen máis preámbulo, non sei se tedes xa o combate montado, o combate feito, Sí. podemos ver o que tal ides preparando o combate, dades? O combate en principio está preparado. Vale, estades xa aí, vale? Aínda non comecedes, importante. Ujú. Agardade que o teñamos aquí, que o poidamos ver. Entón, mentres rematamos de colocar todo, mentres rematamos de preparar estas cousas para que as persoas que estades aí expectando poidades ver o combate tamén e poidamos comezar xa co combate en sí, en Pokémon Showdown, que é unha páxina que non require ningún tipo de rexistro, nin nada así, non se hai que rexistrar, é posible crear unha conta, pero non é necesario para combater, vale simplemente con crear o teu equipo, escoller un formato, porque é unha páxina pensada para o Pokémon competitivo, para a competición, hai distintos formatos, escoller un deles, comprobar que o equipo sexa válido, e logo tan fácil como escribir un nome de usuario para poderte atopar, pois xa podes combater contra outra xente, contra amizades buscándoas polo nome ou absolutamente contra quen sexa. Entón, e logo, tamén eses combates poden ser espectados como imos facer agora todos xuntos aquí na canle de Twitch, que xa está aí o combate sendo colocado. Xa temos aí, por un lado, o equipo de Marcos, ese Alakazam, o Tauros, Gengar, Snorlax, temidísimos Tauros, Gengar e Snorlax nesta Liga Galega de Pokémon, Ductrio, e Lapras, o tremendo equipo de Marcos, e logo temos en fronte del a familia feliz, colocados aí en orde, como sempre, que eran o Jigglypuff, o Lickitung, Chansey e demais. Estamos aí completamente Clefable, Clefairy e Jigglypuff. Está toda a familia feliz o completo, tan rosas e tan felices como sempre. Entón, pois, Marcos, Noura, pregúntovos, algunha cousa que queirades dicir, que queirades comentar antes de que comecemos con este combate? Nada en particular. No, Eso- nada, que se preparen para una inyección de azúcar. Demasiado. Pois comeza o combate, entón abre Bebesiña unha vez máis contra Gengar. Que fará? E Gengar utiliza raio confuso, Bebesiña está confusa e o feriuse ese mesma na confusión. Poderá actuar no seguinte turno ou seguirá confusa. Gengar utiliza un raio, pero Bebesiña aguanta bastante ben e devolvelle. Agora Gengar está paralizado por unha onda trono. Bebesiña aprendeu. Bebesiña aprendeu, Bebesiña está libre da confusión e tirou un raio que non fixo moito dano, pero conseguiu aguantar un golpe máis de Gengar. Poderá tirar outro raio, seguir danando a Gengar antes de caer. Pobre Bebesiña, pero Gengar está paralizado. Que fará agora Noura? Esa é Bebiña. Como non podía ser de outro xeito, van saindo as irmás sempre unha despois da outra. Seguimos con raios e outro raio confuso. A estrategia de Gengar está clara aquí. Que farán agora? Máis raios. Continuamos aquí con esta batalla. Raio contra raio. Bebiña aguanta. E Bebiña xa non está confusa. Segue tirando raios. Parece que a confusión non está funcionando tan ben. Pero ese psíquico que baixa especial de Bebiña continúa aí. Pero Gengar non pode reaccionar. Está paralizado. Outro raio, outra parálise. Gengar non pode actuar.
Outro rayo é crítico e Gengar cae ante Bebiña. Imos, Tras. bebiña! Xa moito fixo. Primeira sangue para Bebiña no que levamos de liga, se non me equivoco. Pois non vai ter máis. Tauros, poderoso Tauros con golpe corpo, ademais crítico, e Bebiña non pode aguantar Bueno. e cae. Sae Bebé, Clefable. Que fan agora? Sigue Tauros con golpe cuerpo crítico outra vez. Ese Tauros está cos críticos a tope, pero onda trono e agora estará paralizado. A tendencia aos críticos débese maiormente a que nesta xeración definíanse porque Pokémon eran máis rápidos. Canto máis rápido un Pokémon, máis posibilidades ten de crítico. Tauros, sendo un Pokémon tan rápido, ten máis posibilidades de crítico. Sí, e vemos que mesmo con esa parálise que diminúa a súa velocidade, puido derrotar a Bebé con outro crítico máis. E Bota sigue con rayo xeo, máis golpe corpo, pero ese xa non foi crítico, nota esa parálise. Máis rayo xeos, Tauros está a un toque e Bebota aguanta. Outro rayo xeo e Tauros cae ante Moi ben, Bebota. a familia. Sae Ahora Ductrio. a bestia. Un terremoto de Ductrio que Bebota non é quen de aguantar. Imos con mamá. Sae a mamá da familia feliz. Será Ductrio capaz de seguir arrollando con os seus terremotos? É moi ben aguantado por parte da mamá que... Imos. Golpe corpo parálise. Marcos cambia para Snorlax. Outro golpe corpo, pero Snorlax é unha bestia que aguanta un montón. Movimento sísmico. Movimento sísmico que fai un dano constante. Recordemos en base ao nivel do Pokémon. Mamá segue aguantando golpes. Cae outro golpe contra Snorlax. E mamá aguanta... E outro movimento sísmico, deixando a Snorlax moi danado antes de caer. Agora é o turno do papá, o último integrante da familia feliz. Marco sigue cos golpes corpo de Snorlax e o papá acaba con un crítico con Snorlax. Au. A familia feliz está reventando. Sae Alakazam. Alakazam usa onda trono, a estrategia da familia feliz na súa contra, pero ese golpe corpo fixo danos. Un psíquico e foi un golpe duro e baixou especial. Golpe crítico e cae Alakazam. Non pasa nada, porque como todos os meus combates hasta ahora terminan con Ductrio. No mierda. Pois Ductrio está paralizado, pero papá tamén. Doble parálise e un terremoto que... Pois, máis... Unha vez máis, Marcos, parabéns o teu Ductrio asasino. Parabéns por esta merecida victoria. E Noura, tamén parabéns por esa masacre que acaba de cometer a familia feliz. Grazas. Moitas vacacións, pero tamén aproveitaron para entrenar. Nota sí. Ben se ve. Pois, algún comentario que queirades facer antes de volver a ver a repetición do combate? Comentarios iránse dicindo a medida se ven os sucesos, digo eu. Pois, entón, comezamos entón, recordamos que podemos, despois de que remate un combate, volvelo ver, e o que imos facer agora mesmo. Deixemos entón falar agora a vos, e o escenario voso. Bueno, aquí dixen, tipo normales, saco a Gengar. Lóxicamente. Aquí foi un toma e daca, porque este tipo de Pokémon tipo normal
teñen moita defensa especial. E Gengar tamén, entonces é todo o rato mismo. Sí, recordemos nesta xeración, ataque e defensa especial forman unha única característica e Gengar ten un especial moi alto. A única razón para leválo a este torneo, porque polo demais as fantasmas non destacaban moito. Sí, non, só estaba Gengar e a súa liña evolutiva e non tiñan ataques, verdadeiramente. E o tipo veneno facíanos débil ao tipo máis dominante da xeración, que era o psíquico. Entón, E o Terra tamén, que un terremoto xa vemos que o teu Dugtrio vediña derrotando a Gengar aí. Sí, aguentou ben. Ti, Nora, que non tes nada que comentar do combate? Mira que aquí a tua familia estivo... A familia aínda está flipando da súa gran actuación e da súa sorte. A sorte é algo que acompaña, pero a actuación tamén foi boa, a mi madriña. Sí. Aí Tauros estaba bastante acabado. sí, pero bueno. Iso é importante. Que era meter un Pokémon rápido para fulminar moi rápido. Tampouco eran moi rápidos estos, pero bueno. Sí. Pero eso Aquí sí o que dá vexo vantaxe. Aquí vexo a parálise e digo, quero que Dugtrio acabe o combate. Pois sí, o trío ten que rematar, lóxicamente. O que non esperaba era que caese Snorlax. Digamos que a familia feliz non ten boas experiencias con Snorlax. No. Pero unha boa forma de rematar a iso, Vingarse dun Snorlax por outro. O pai vingándose por todo. Aí vai. Crítico. Aquí dixen, mira, para deixarlle a Dugtrio o camiño limpio, baixo a vida. Este sí que foi completamente inesperado. Eso foi, vamos, brutal, Letal. Esta doble parálise que este turno non existiu, basicamente. E aquí xa acaba. Aí Dugtrio puido ter pasado mal, Bueno. Eu confío na miña estrella. Sí, no, por suposto, probablemente tería aguantado, pero tería doído, Si, ó. Pois, xa digo, parabéns polo combate, creo que se pode dicir que foi un combate verdadeiramente ben espectacular e ben chulo, así que parabéns, non sei se queredes dicir algunha cousa a modo de despedida, non de despedida por hoxe, porque seguiremos por aquí, que os dous vos tocará volver a combater outra vez máis tarde. Podo dicir que foi un placer enfrentarme a dulzura da familia feliz. A pena que o 12 acabou enterrado. O 12 non acabou enterrado. Sigue aí. O 12 pervive sempre. Aínda que sean os caris. É verdade. Pois sí, dos caries non se libra ninguén, nin sequera os Pokémon, visto está. Bueno, pois, se non tendes agora nada máis que dicir polo momento, pois deixámosvos ir descansar un momento, pasar a un segundo plano, a expectar os combates que queden e, pois nada, vémonos entón logo dentro dun momentiño. Sí. Ata logo. Pois, entón, agora teremos o seguinte combate, que será un combate entre Alamaldo e tamén Pablo, unha vez máis outros dous competidores bastante competentes e un combate que sen ninguna dúbida será moi interesante.
pero, como sempre, entre combates é importante recordar que todo isto da Liga Galega de Pokémon e escoitarédelo máis veces ao longo deste directo porque é moi importante. Non podíamos ter organizado isto, teria sido imposible, se non fose pola axuda da Asociación Cultural Obradoiro Dixital Galego. Eu estoulle personalmente moi agradecido á organización, moi agradecido ao Obradoiro por todo o que nos estivo axudando, todo o esforzo e o traballo que hai aí e merecemos entón, pois, merece esta mención e merece tamén, pois, que lle vayades botar unha ollada á súa páxina e creo que agora, se non me equivoco, pois vos van poñer aí en realización un pequeno spot que ten o Obradoiro para darse a coñecer. Entón, no caso de que... aí o tendes. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Pois, entón, volvemos desta mini pausa publicitaria, recordando unha vez máis que visitedes a páxina web do Obradoiro, pero agora voltamos unha vez máis ao combate. Agora mesmo, as persoas participantes que se enfrontarán, xa o dixen antes do spot, repito agora unha vez máis, son Alamaldo por un lado e Pablo polo outro. Boas. Moi boas, Alamaldo, que tal estás? Moi ben, aquí, de volta. Aquí estamos co equipo preparado. Estamos ás portas do verán, así que hai que ir preparando as diferentes ferias e as diferentes festas populares as que hai que mandar o grupo. Así que sí, con moito chollo estes días para organizar o que nos dá de comer, que son as festas do verán. Pois, e como andas ti, Pablo? Que tal todo? Eu moi ben. Quero desde aquí evitar recomendarlle a ninguén compaxinar deporte e estudos porque acabo de volver de correr e teño a cena aquí no escritorio ainda a medias, pero bueno, todo sexa polo deporte de verdade que é a Liga Pokémon, non? Pois nada, que te aproveite tamén aí a cea, é importante cear, é importante comer. Entón, pois nada, iso. Alégrome ver que estades os dous ben, que estades con ganas da Liga Galega de hoxe, que nos espera aí espéranos aí aínda uns cantos combates, o voso está sendo, ou vai ser, o segundo de 5 que imos ter, e pois nada, desexo vos unha vez máis, igual que lle desexei antes tanto a Marcos como a Nora, desexo a vos tamén moita sorte, moito ánimo con todo, e pois, como se soe dicir, que gañe o mellor. Que gañe o mellor. Tedes entón ganas da Liga Galega de combatir unha vez máis? Eu sempre teño gañas, porque como xa dixen máis dunha vez, isto é unha sorpresa, isto é un constante que pasará. Entón, eu por min, sempre disposto a ver que pasa. Pois. E ti, Pablo, con ganas de ver a ver con que che sorprende aquí o equipo de Alamaldo neste combate? Ao final, bueno, isto é unha caixa de sorpresas, non? Nunca podes saber. Pois, entón, veremos entón a ver que é o que pasa e con que nos sorprenden xa, nos sorprenderan, pois, nas anteriores xornadas, con unha boa demostración e, sobre todo, o equipo de Alamaldo con moitísima aleatoriedade,
esa explosión, ese metrónomo de explosión, non lembro se fora de Chansey ou de quen fora bastante icónico da segunda xornada. E pois nada, a ver que pasa esta vez e a ver se non estoupa outra vez ningún instrumento musical, que son os fallos do directo e poden facer dano ao inimigo, pero igual logo ter que reparar o equipo se estoupa en riguroso directo. Sí. Bueno, estivo un par de diñas de baixa. Xa sabemos como son estas cousas. Bueno, o espectáculo foi explosivo e para nós é o que conta. Pois, entón, iso é importante, non dar aí un bo espectáculo. Pois sí, aí eso estamos. Entón, bueno, a ver quen sai hoxe. Normalmente, igual empezamos con un solo de guitarra, empezaremos igual coa base, sonora dos baixos, un solo de marimba, quen sabe que vai sair hoxe. Pois, quen sabe, pero que sí sabemos é que xa temos diante nosa os dous equipos. Unha vez máis, o equipo de Anamaldo de esquerda a dereita, un Clefable, un Chansey, un Gengar, Primip, Alakazam e Snorlax. E do outro lado, un equipo non tan diferente con un Snorlax tamén, outro Chansey, un Tauros moi temido e socorrido Tauros nesta liga, Executor, Alakazam e Starmie. Entón, presentados os equipos, unha vez máis, algo máis que queirades comentar, que queirades dicir, que queirades facer? Nada, dalle lume. Que a música Pois, fale o que teña que falar. Comezamos o combate entón, cando queirades. Pablo abre con Patricio Starmie e Anamaldo abre con Gengar, a súa guitarra. A ver. Que pasará? Está probando unha composición diferente, comezando aí coa guitarra. Patricio utiliza a ventisca e Gengar, como non podía ser de outra forma, patada baixa con ese metrónomo. Un golpe baixo. Vale. Outra ventisca, Gengar está a meta da vida e lengüetazo. Ataque tipo fantasma. Un ataque tipo, vale, sí, vai polo seu tipo, sí. Vamos a ver se é capaz de sorprendernos con algo máis. Un rayo que aguanta ben. ¡Drenadoras! ¡Drenadoras! Hai un rayo, de drenadoras pero... para recuperarse y... ¡Descanso! Descanso. Descanso con drenadoras. Bueno, pues nada. Descansa un poquinho, venga, que es muy bien. O rayo sigue afectando, pero Patricio vai perdendo vida aos poucos, mesmo con Gengar dormido, as drenadoras fan o seu efecto lentamente. Patricio terá problemas para baixarse a Gengar. Uy, bueno, se botou a sexta. Vemos que ideas se me corren estos días. Era unha soneca de 15 minutos ou... Sí, bueno. Que nos dará o justo Gengar. Bueno, utiliza un placaxe. Placaxe, bueno, oye, recordando os inicios. ¡Está conxelado! Recordemos que nesta xeración non se pode eliminar o conxelado se non é cun ataque de tipo lume. Vaya, quedou frío. Por moito que estén as drenadoras, témome que Gengar igual non poderá facer demasiado. Non, vai ter que irse un ratiño, vai ter que marchar, bueno, deixaremos bo paso. Paso aí a voz, ese Clefable. E vamos a ver con que nos sorprende. Venga, xa fixo un gran traballo ese. Por desgraza, creo que non vai facer moito máis. Improbable. Patricio sigue cos rayos esta vez. Paralizou a voz e o metrónomo con forza que ainda fai un bo dano, non un mal dano.
Non está mal, non está mal. Uf. Outro rayo crítico, deixou a voz aí bastante debilitada. E lanzachamas para humillar. Increíble. Lanzachamas para humillar. Postos a debilitar Sí, con algo que faga pouco dano. Non lle gustou a conxelación e dixe hai que prenderlle luz a isto. Xo dixen. Sai Cotador, o Tauros de Pablo. Bueno, Bueno, Crítico. Tauros está reventando como sempre. Os Tauros aquí teñen moito perigo nesta Liga Galega. sempre. Pero bueno, Sae Primi. vexamos que fai agora esta base. Uf, Un hiperrayo. vale. Vale. Molt ben. Despois dese hiperrayo refuxiouse. Non é Sí. nada mal. Bueno, danza o se espada. apetece efectivamente. Como consigue atacar antes que Cotador, igual Tauros o pasa mal. bueno, Golpe corpo. por moito que se infeliz. descanse, o RNG nunca marcha. No, Nunca, no. nunca. Bueno, pues vamos a ver qué nos depara esta marimba. Vamos a ver qué fai con estas dúas colleres. Pues mira, hoxe deulles por... hoxe deulles por subir a estadísticas. Sí, están ben subidos, sí. Tauros sigue atacando, golpe corpo, media vida foide a la Kazam. E a ver que máis, aparte do ataque. E cambia a Chimpín, o poderoso Executor. Vaya. ¿Qué pasa? Ui, ¿Está dormido? Sí. Bueno, ¿Qué pasa? non ¿Está lle axudou dormido? subirse a ataque, pero... Sí. Ben, outro hipnose que axudou a despertar a Chimpín, Executor Sí. aí dando todo. Outro Por disco. meteulle unha trabada. Deulle unha boca. Chimpín Bueno, utiliza adiós. psíquico. Trono. Uf. Pero non é moi eficaz. Non é moi eficaz, Non é moi no. eficaz. Está un pouco perdido hoxe a marimba. Está non sabe moi ben a que anda. E que sinopsis, que si... Bueno, Bueno, descanso ya. O sea, levamos moito tempo buscando patrocinadores e tal, é normal que están un poquinho cansados, precisan recuperarse un pouco. Andan cansanse coa cabeza noutra parte, polo que se ve. Un dobre fío que fai bastante dano aí a marimba. E agora? Que Bueno, despertou. é un psíquico, pero que aguanta bastante ben. Sí, a ver, a cuestión agora é... Bueno, disable, vale, ben. Ben. E a marimba cae ante un psíquico. Chimpín Non pasa agora nada, ten quedan os descanso. coros aquí. E a ver que fan. Chansey contra Chansey. Atención, pues mira, paraliza. Primeira. Ben. Temos un Chansey paralizado. E outro, a ver que fai. E outro, bueno, polo menos xa é máis rápido. Meteulle aí unha cornada. Meteulle unha cornada, bueno. Un rayo, están Non sei como, aí pero- os dous. Xa si é moi blandiño, pero non sei como saco unha cornada ou de onde, pero bueno. Se apetece. Un rayo que na fixo dano. Intercambio Eu- de crítico. Os chances parecen moi igualados neste momento. Pica. Taladrolla e copeteiro. Pico taladro. Anda, que... Con unha confusión. Hai outro rayo, sigue baixando. Os combates de chances sempre non son se longos. paralizará. Tóxico, Tóxico, pero... uff. Esa Pero non é a activo actitude ya que buscamos no grupo. Non queremos ser tóxicos co resto de competidores, por favor. Menos mal que fallou. A ver con que falla. Ah, bueno, fantástico. Vale, Chansey pasou de ser de tipo normal a ser de tipo normal. Normal.
Sí, sí, un día moi normal hoxe para Chansey, síntese normal. Seguimos cos metrónomos e Cascada. Wow. Outro crítico, Chantadina sigue baixando os coros. Chantadina recupera, agora está coa vida completa. Vaya. Pois nada, parece que vamos facer outro destos. Un cabezazo tremendo. Ainda lle quedan un par de metrónomos. Ainda non se sabe se pode sacar outro descanso. Sí, visto. Maldición aí. Chantadina ten menos defensa agora, pero os coros están aí. O puño cometa. Que fai? Golpeou 2 veces, pero fixo 10% da vida, pero os coros siguen aí aguantando. Sí. Oxe queren dar o espectáculo, oxe queren ter protagonismo. E de novo, bueno, estamos moi ponzoñosos hoxe. É mellor que se retire porque realmente sí, moi venenoso toda esta actitude. Buscar entón, tanto acabamos... Spotlight é un pouco tóxico. Sí. A verdade, roubaron o protagonismo hoxe, xa falaremos despois en grupo, faremos... Viva el vino! Pois, continúa aí, agora isto está a tope, é un ácido contra Chantadina, pero rayos o Snorlax non aguanta que Chansey. Vale. Enganchado. Snorlax acaba de aprisionar a Chansey, non sei como, si con un abrazo ou con que. Bueno, y ahí volvemos. Snorlax contra Snorlax. Apetece agarrar. Benítez está aí agarrado. Ou non tanto. Non tanto, librou. Corpo, que falla un dano interesante. Este novo metrónomo, látigo. Bueno. Otro metrónomo, Rushido. Pero non funciona nesta xeración contra Pokémon non salvaxes. Aí, manda. E Snorlax está aí. O Snorlax de Pablo recuperouse. E que fará o Snorlax de Aramaldo? Un psíquico. Bueno, xa están curiosos, están divertidos. Un movimento sísmico que quita aí 100 de vida. Notouse aí o dano. Outro metrónomo máis. E rayo xeo. Pero, bueno, pues nada, volvemos co solo de guitarra máis frío da historia. Remata o combate entón Gengar. Fará o que amaramente poda, estando completamente congelado. Foi Diógenes para lucirse aí un pouco. Pero nada, é o que nos queda. Bueno, tomando moi listo. Golpe corpo. Así non vaimos terminar. É un psíquico que... Perdón, capitán. Xuro que foi feita que relleron as intencións. Pois... Bueno, que maravilla. Que maravilla. Pois nada, despois deste interesante intercambio de golpes entre Alakazam e Gengar, chega a súa fin este combate e victoria para Pablo. Bueno, merecidísima. Moi merecida, certamente. Parabéns, Pablo, moitos parabéns pola victoria. Moitas grazas, home. Sobre todo contento, non? Porque no que dure este descansiño podo rematar de cear. O tempo apremia. Neste caso. Pois sí. Apremia, sí, apremia.
Pois nada, este combate ainda foi longo, ainda foi duro. Se queredes en máis preámbulos, pasamos xa a repetición e ides comentando que queirades ou ti, Pablo, xa vas Sí. quedando un pouco, se podes. Non, home, Pois, lo que estamos aquí tampouco será o propio. veña, imos entón coa repetición, comentado que queirades. Deixo-vos a vos. Nada, realmente pouco hai que comentar, o sea. Foi espectacular a aparición da guitarra así dende o principio. Eu non esperaba ese conxelar. Pero bueno, tampouco esperaba moitas cousas, así que nin tan mal, un gran espectáculo. A verdade que hoxe luciuse a guitarra, luciuse bastante a guitarra, luciuse bastante os coros, como vamos a ver a continuación, pero bueno. Cada día tocalle lucirse a un. É certo que os coros roubaron bastante ao protagonismo durante o torneo. Xa fixeron a explosión outro día e, bueno, colleronlle gusto ao protagonismo. Pero sí, este drenadoras moi interesante por parte da nosa guitarra. Sí, no, aí pasou a ser... Pasou a aguantar aí e a intentar manterse aí en posición a guitarra. E sí, un día tamén moi descansado. Ao final, a música é cando sonan cousas, pero a música tamén é o silencio, non? Ao final do Sí, día. claro. Bueno, aquí xa estaba pedindo relevo. E claro, bueno, non descansou moito e despois, pois eso, quedou conxelado, quedou completamente xeado ante o que lle viña en río. E claro, o tempo desto de primavera, pois o que ten, non? Non acompaña. Un día fai calor, outro fai frío e acabas coa gorxa Claro. nada, enmulecida. Claro, bueno, eso, acabas cos dedos fríos e non podes tocar ben a guitarra, é o que hai. Bueno, aquí temos ese terrible momento. Sí. Bueno, acabou o protagonismo da nosa guitarra. Chegou a voz, que a verdad moito non pudo facer, hoxe non foi o seu día. Sí, pero tamén xa era moito show a guitarra antes aí a tope. Aí a parálise... Hoxe é o día dos cambios de estado, eh? Sí. Sí. O sea, Especialmente quisimos aí- poñer cambios de estado sobre cambios de estado, incluso. Sí, e especialmente, bueno, eu quedei fascinado, xa ben despois, pero ante ese cambio de tipo de Chansey, Sí, a verdad. No todo como esperaba non era que Chansey cambiara a tipo normal. Sí. E bueno, a gran venganza a través de lanzallamas, que eu creo que é a mellor forma de acabar con Starmie, realmente. Sí, xa puxo o volume. Entón, continuamos aquí co combate. Aí, a base, subindo os seus stats. Sí, o sea, bueno, viu que tiña un rival potente diante e quixo intentar mellorar un pouco as súas posibilidades. Claro que non contaba con non é moi ben manexando a súa vida propia, dado todo na pista, non sabe ata que punto, e pasoulle factura. E aquí outro que lle deu por subirse o ataque. Sí. Por eso tuvimos bastantes descansos, tuvimos bastantes subidas de ataque así seguidinhas, nosotras. E tivemos bastante cousa rara. Que a verdade non esperaba nada mellor desta tanda. hai outro cambio de estado máis, hai o dormir a Executor. O Executor aí poderoso, chimpín.
lleva un trono, sí, efectivamente. Que Un trono poderoso, pero... pouco cando non tocaba, non? Pero bueno, ao final tampouco unha nota discordante sempre pode haber. É parte do show tamén. Claro, como era un ataque especial, pero Marín vas a subir ao ataque físico, pois bueno. Sí. E aí está descanso de novo. Insisto, deulles por descansar. Se ve que Sí. aínda non recuperaron o ritmo de participar na liga despois de tanto tempo, pois siguen bastante dormidos. A ver se no seguinte combate durmen menos e fan algunha cousiña, ves? A ver entón se consiguen despertar, entón, a ver se consiguen despertar. Eu agora vou nos levar aí a autocaravana que temos, co que facemos as xiras, e continuamos. Xa estaremos listos para o seguinte. É moi interesante o uso de... E aí, por moito que resistira, sí, xa estaba completamente cortado. E aquí temos os coros, que de novo volven roubar o show bastante potente. Sí. Unha pelexa de chances sempre foi unha cousa así recoñecida por ser bastante espectacular, non? A verdade, Sí, tiña eu esperanzas despois deste primeiro parálisis de que se centrara no que tiña que facer, pero bueno, despois, a partir de aí, pois eso, ataque colmo. E o resto de... Vamos en liga. Os chances aí ven, Aí un bo intercambio de... un bo intercambio de rayo e un bo intercambio de críticos. Que fixemos críticos 2. Sí, señor. Que ademais estes chances estiveron bastantes turnos aí pegándose. Sí, aguantaron moi ben os ataques, aguantaron moi ben a tirada. Estou bastante contento co resultado, verdad? Non esperaba os coros tan prominentes, pero bueno. Bueno. Unha gran labor. A veces hai pezas que piden así, non? Máis coro, máis tal, hai un coro máis poderoso. Os coros aí quixeron reclamar demais con ese tóxico. Sí. Enseguida o resto do grupo lle dixo que nada, non? Non, e aí xa, bueno, xa se puxo modo normal. Dixo, bueno, vamos a calmarnos un pouco despois deste tóxico. Sí, aí puxose, usou cascada porque se puxo como Squirtle, non? En plan, vamos a calmarnos. Non sei se ese meme sigue existindo. Sí, que sí. Pero sí, amo a calmarnos. Vamos a calmarnos. A ponernos todo normal, todo va bien. E aí, Skull Bash, que deulle por repetir por aí un ratiño. E creo que a partir de aquí xa acabou esa increíble actuación dos coros despois de paisar a defensa, porque, bueno, había que facelo. Non, é verdade que usou tamén un puño cometa, que a verdade... Bueno, 8% da vida tampouco é unha gran cousa, pero... Foi un movimento divertido, non é común velo. Pois non. De feito, non sabía que estaba nesta xeración, sempre o esquezo. Aquí xa
quixo volver ao veleno, quixo volver ao tóxico, pero Esa Eso- tiña que ir. é ben sabido Tiña que como ir indo. Sí, non, ese non é o camiño. Pois segue aí, Snorlax aí que ten bastante capacidade de aguante e de agarrarse a xente, polo que se ve. Sí, hoxe doulle por agarrar a xente. Bueno, que non quere un abrazo dun Snorlax. Moita xente que lle gustan moito os abrazos de moitos peluches de Snorlax para abrazar, pois mira, este tamén lle vai o tema. os peluches de Snorlax, tamén así totalmente off topic, non? Pero tamén é unha cousa, teño visto algún máis grande que a min, por aí. Esa moda onde se orixinou, pero eu, a favor sempre, pero bueno. E da gracia es que ainda non os fixeron a tamaño real. Ou igual, sí. Sí, seguro que sí. Hai que ter leira para meter un deses. Pois sí, Eu na casa teño un peluche de Snorlax de 1,30 m. Buf! E tes onde metelo? Din aí no chat, di Marcos no chat, precisamente. Marcos. Por día. Pois preguntámoselo a Marcos, entón. Sí. Sí, está. Aí está, sí. Pois xa nos contará logo, a ver, quedaremos atentos. Sí, ó. E bueno, aquí xa estaba todo o peixe vendido. Sí. Despediuse, bueno, supoño que era unha pequena homenaxe ao seu compañeiro que lle tocaría salir en breve con un rayo xeo postos a falar do tema da conxelación. E aquí, bueno, xa sabíamos todos o que quedaba. Aquí o RNG non descansa, pero neste caso foi o RNG da vida. Ás veces tamén se xoga así un... Ese golpe corpo imprescindible na victoria. Bueno, ás veces tamén non se pode facer todo ben nesta vida, non? Non sei até que punto se fixo nada, ben? Pois, non se pode facer todo ben, pero aguantou o equipo aí con 5 Pokémon dando todo, e mira que o equipo de Aramaldo xe estivo bastante sembrado, con cambio de estado. Moito cambio de estado, propio e axeno. Pois, foi aí ben potente, ben potente. Pois, nada, agora mesmo entón non vos entreteño máis. Se vos queredes despedir, dicir algunha outra cousa, ainda vos queda, recordemos, hoxe, esta noite, un combate, o vosso último combate a cada un de vos. Entón... Pois vémonos no seguinte, xa. Pois, Pablo, algo que dicir? O Alamaldo? Vémonos agora. En canto nos volva a tocar, aquí estaremos de novo para dar a nota. Deica logo, que se pode decir. Pois, moi ben dito, deica logo entón. Despedímonos de vos e agora, pois, unha vez máis, mentres se van preparando, anunciamos xa que combate é o que toca neste momento.
tocará o combate de David, o primeiro combate de David da noite contra Marcos, que será o último, o derradeiro combate de Marcos nesta Liga Galega de Pokémon. Entón, estaremos aí atentos, estaremos aí a ver que é o que pasa con este combate. Entón, como andades? Como andas, David? Que acabas aí de chegar. Vas. Que Sí. tal estás? Todo ben? Había ganas xa de Liga? Había ganas. Había moitas ganas xa de volver por aquí. Pois, benvido entón de volta. Preparado para o combate, entón? Moi preparado. Ese espírito. Aí estamos. Pois, entón, Marcos, como estás? Igual que fai un cacho, a verdad. Pois, este vai ser entón co formato de liga, que tiñades que combater todos entre vos contra cada un de vos, contra cada un do resto unha única vez. Pois, ti xa combateches contra Noura, contra Lamaldo e contra Pablo. Xa só che quedaba agora enfrentarte contra David. Polo tanto, este é o teu último e derradeiro combate da Liga. E recordemos que neste momento, dos 3 combates que xogaches, gañaches os 3 combates. Polo tanto, se gañas este combate, non che quero meter presión, se gañas este combate é moi probable, por non dicir case completamente seguro, que te alzarás con ese título de campeón a falta de ver, lóxicamente, que é o que acontece co resto de combates. Por suposto. Está por ver. Pois, entón, estades aí preparados para este combate, para esta loita, este enfrontamento aí a tope? Estades aí, imagino, preparando o combate, preparando todo para que nós o poidamos ver. E ademais, recordo, unha vez máis, por se hai alguén que se acabe de conectar agora ao directo ou algo así, ou que non chegase ou que non recorde como funciona, en Pokémon Showdown podes facer combates, non necesitas conta, sí que a páxina che obriga para combater a poñerte un nome, un alcume, pero non é importante para nada, podelo cambiar en calquera momento e serve simplemente, única e exclusivamente para atopar a outras persoas, para atopar a outra xente coa que te queiras enfrontar. Polo tanto, simplemente con ter o nome, ti podes crear o teu equipo, os equipos non se gardan na conta, vale? Podes crear unha conta, non sei, eu xuraría que non se gardan na conta da que se crean. De normal, gardanse os equipos que se fagan nas cookies do navegador que se estea utilizando. Polo tanto, pódense conservar no mesmo navegador sen facer máis traballo. É simplemente coller, facer o equipo, meter os Pokémon, escoller o formato, comprobar que sexa válido con todos os Pokémon, ataques e demais que teña, e logo buscar a outra persoa. Ten a plataforma unha ferramenta que permite buscar xente, e unha vez buscas o nome, polo nick que se puxese a persoa coa que queres combater, no caso de que queiras combater con algún amigo, con algunha amizade, pois pódese buscar e ese combate, pois, podes atopar a esa persoa, a ese amigo ou a esa amiga, a ese amigue, e podelo desafiar a un combate Pokémon, non? E no momento de desafialo, ese combate, dependendo de si se permite espectar ou non, de normal permites espectar, pode ser logo atopado dende a páxina principal para que outra xente o poida espectar, non? Tamén é posible copiar a ligazón do combate e compartir a alguén
No momento no que se copia esa ligazón do combate e se comparte, pois pódese espectar simplemente pinchando na ligazón e se pode escoller ou ben un punto de vista ou outro. Notaredes que nos, ao longo da Liga Galega de Pokémon, sempre facemos o mesmo, que é espectar o combate dende a perspectiva da persoa que está á esquerda, para que así, quen quede en fronte, como o equipo que está visto dende detrás queda máis contra a esquerda, se corresponde co xogador da esquerda, mentras que outros sí que, como aparece non só en fronte, senón máis á dereita, aparece á dereita. Pero, durante o visionado dun combate, iso se pode cambiar se o queredes facer. Nos, por motivos de comodidade de realización e máis, lóxicamente, non facemos, pero que saibades que é unha ferramenta que tedes a vosa disposición. Entón, agora que xa temos aquí os combates, xa temos aquí os equipos, temos aquí unha vez máis o equipo de David, que hoxe no creamos de día, ainda non o vimos, con Snorlax, Gengar, un Jolteon, un Raidon, Exeggutor e máis Lapras, e en fronte, unha vez máis, e por derradeira vez, combatendo o equipo de Marcos, Alakazam poderoso, ese Tauros, Gengar, Snorlax, mítico xa, Dugtrio poderosísimo, Dugtrio rematador e máis Lapras. Entón, algunha cousa máis que queirades dicir, que queirades comentar, que queirades salientar? Sorte. Igualmente. Pois, ante todo aí, deportividade. Entón, se queredes dicir algo máis, se vos queredes desexar sorte ou facer algún comentario, algunha cousa, agradecer a alguén ou algo, o que queirades dicir, dicide, e, senón, cando esteades preparados, pola miña parte, podedes dar. Comezamos. Pois vamos aló. Pois, comeza entón o combate e David abre con Gengar, mentras que Marcos abre con Lapras. Con que nos sorprenderán? Marcos cambia a Dugtrio e Gengar utiliza Hipnose, pero fallou. Sorte para Dugtrio. Sí, a verdad. David cambia a Exeggutor que aguante ese terremoto sen despeinarse. Combate tenso, Marcos cambia a Gengar e Somnífero que acerta. Foi boa. Gengar está dormido, Exeggutor utiliza substituto, vai comezar a setear a súa estrategia. Gengar segue dormido, Exeggutor un psíquico. Gengar está dormido e co especial baixado. Ben. Pero Gengar acaba de despertar, pero non pode atacar nesta xeración nocturno que desperta e cae ante outro psíquico. E Marcos saca Tauros. Golpe corpo que destrúe o substituto, que non tiña ninguna posibilidade. Falla ese somnífero. Poderá Exeggutor será capaz de aguantar o poderío de Tauros. Tauros utiliza terremoto, pero Exeggutor aguanta e ese segundo somnífero volve a fallar. Oxe, non hai sorte. Oxe, non. Hoxe non hai sorte, No, Reneguei, non non hai hai sorte. sorte, David. E Tauros utiliza sustituto para tanquearse ese somnífero adicional, pero o sustituto cae cun psíquico de Exeggutor. Outro golpe corpo, infelizmente cae. A quen sacará agora David?
Ambos combatentes teñen un Pokémon caído. Lapras. Sae o Lapras de David. Un golpe corpo, que Lapras aguanta ben. Reflexo, que aumenta a súa defensa física. Un rayo xeo contra la Kazam, pero la Kazam aguanta bastante. Que farán agora os competidores? Onda Trono, Lapras paralizado, outro rayo xeo, a la Kazam a media vida. Está moi tenso este combate. Recuperación por parte da Kazam, pero Lapras non pode actuar. Turno gratis para la Kazam. Vai ser complicado. Sí. Vai ser complicado. Non está de parte de David. Non está de parte de Golpe David. baixo. Ben. Pero recupera toda a súa vida. Pero ten un especial moi baixo. Cambio de Pokémon. Ala vai. Jolteon aguanta, pero perde unha parte do seu especial. Onda Trono, a la que pero Crítico duro. Jolteon non aguanta tanto. Crítico durísimo. Moi duro. Moi duro ese crítico. Volvemos ao Lapras. Volve Lapras, que está dormido, pero xa sen cambio de estado ningún. Duelo de Lapras. Marcos ten aínda un turno gratis antes de que esperte Lapras. Por desgracia xa ten o especial de volta con normalidade. Pero vai ser complicado este turno. Me echaron droga en el colacao. É verdade. Turno complicado. Realización del compañero de combate, Lapras ganado y cambio a Gengar. Otro rayo, pero Gengar aguanta ben. Cambio o poderoso temible Dugtrio. E outra hipnosis. 4. Estaban 4. Non está sendo o día de David. Eu non me fío dos movimentos con menos de 95 de precisión. Nunca, además. RT. Snorlax. Cambio a Snorlax, terremoto, pero Snorlax aguanta ben un terremoto. Sí, un Snorlax. Que, 1, por certo, 2, de 3. teño un Snorlax de peluche gigante. É verdade, sí. Tes o Snorlax de peluche xigante. Logo non lo tens que ensinar, Se o tivera ensinaba, pero é que estou en Ourense. A miña casa está en Sevilla. Unha mágoa. Cambio a Lapras. Non é plan de mover un peluche xigante por aí. Non o é. Rayo confuso, Snorlax está confundido. E se golpeou a sí mesmo. David, non vayas a comprar hoxe a lotería. Por favor, Hoxe non nada. vayas. Hoxe non sair ni de casa. Agora pa cama. Sí, a cama de dormir. Están aí os dous bastante ganados, pero Snorlax está confuso. E descanso. Non lle cura confusión, pero terá toda a vida de volta. Cambio a Taurus. E Snorlax danouse dormindo. Sí, a confusión pode afectar Nin dormir. a Nin dormir sonámbulo. vou. Nin dormir vou. Non vou ni dormir hoxe. Mala idea, sí. Sí, E está sí. en unha esquina, cunha lanterna, por si acaso. Por si, É crítico.
E Buah, crítico de Tauros. Esa doeu. Que pasará agora? Volverá Snorlax a usar descanso unha vez máis, agora que máis xa non está confuso. Ou intentará reventar a Tauros antes de que sexa demasiado tarde. Cambio Lapras. Un terremoto que Lapras aguanta bastante ben. Este combate moi tenso. Crítico, ademais. Que raio crítico. Esa doeu. Non podo máis. Os críticos Xa van non 3 críticos que son mortais. letais. Dende logo, o nome da primeira xeración é velocidade crítica. Hipnose falla outra vez. E falla outra vez. Hoxe non é o día. Non é. Vou facer portei de... Chao. Hoxe nada. Limpa pipas hoxe. Non. Non. Esa se foi a confusión. Ese cura confusión. Es uno de los expertos, será que de aguantar antes de actuar. Por favor. Rezo. Un terremoto que aguanta con nada. Y descanso e vuelve a ter toda a vida. Volvemos ao de sempre. Seguimos aí, Tauros, outro golpe corpo. Pasan 2 turnos, queda outro dormido. Outro crítico. Segundo golpe crítico outra vez. Hoxe non é o día, Cambio Gengar. E agora sacas a Gengar. Fallou o hiperraio de Tauros, ten que descansar. No. Psíquico poderoso e ademais o especial de Tauros baixou. Vou cruzar os dedos. É máis rápido. Non, máis rápido nin era 50-50. Que fago eu? Gengar intentou, non. Jodido, o asunto, a verdad. Snorlax fuera. Hiperrayo, Snorlax cae, pero cae Raidon, que está inteiro. Carréame Raidon, porfa. Aí Lapras. Para asegurar Pero dun sur. remate con dos fríos. Dun sur. Infelizmente, Raidon cae. E a victoria, entón, para Marcos. Parabéns, Marcos, David. En verdade, deches un verdadeiro espectáculo, a pesar de que a sorte está visto que neste combate non te acompañou, aguantaches todo o que a sorte non che deu. Aguantáchelo como un campeón aí. Todo hai que Demasiado decilo. crítico, demasiada probabilidade. Sí. A sorte estivo pola miña parte totalmente. Moitísimo crítico, xogaches. moitísimo. Xogaches genial para a situación que tiveches. Xa... doeume, os críticos. Normal. Paraba. E as hipnoses tampouco estaban pola favor. Paso. Gengar non vou ser no banquillo. Xa queda 6. Pois, se queredes entón, agora volvemos ver a repetición do combate, volvémoslo ver unha vez máis e deixo-vos entón se queredes volver a ver e comentar e vemos unha vez máis como foi o combate, porque foi verdadeiramente espectacular. Un comezo tranquilo. Eu dixen, vai tirar rayo con Gengar. Iso está rayo con Gengar, pero eu dixen, vai tirar rayo con Gengar.
O pensei, eu tamén dixo, va pensar que tiro rayo, vou predecir o cambio. Este Gengar aquí non fixo moito. Empecemos moi ben, pero levantouse no primeiro de turno tamén, Xa. Foi... Pero É o que partindo dixen, aquí, Aurus. crítico. O polvo... Este polvo Fallamos, difícil. 75. O terremoto era... Dixen, vai a tirar a Gengar. Todos os terremotos que tivera, vas a tirar a Gengar. O único polvo para dormir que funcionou. Tiña sustituto. Aquí acaba con golpe cuerpo. O Tauros. Madre mía, o Tauros, qué problema de principio a fin. Aquí saqué a Alakazam porque pensaba que tiña rayo con él, honestamente. Non me acordaba de que solo tiña onda trueno. E dixen, bueno, hai que xogar co que hai. E é verdad. É verdad? Aquí as parálisis. Aquí me dixen aguantar con Lapras todo o que se pode. Pero era aguantar con Lapras e tirar a sexta o rest e quitar a parálixe e todo. Aquí este crítico foi mortal. Ese crítico mortalísimo. Aquí acordeime que sí que tiña rayo con rayo, Lapras. O rayo con Lapras é increíble. Sí. O Gengar que aguanta. Aquí fixo un de jump. Segunda Inopse. Terremoto. Terremoto. Aguanta como un animal. Saco Lapras de volta. Este Lapras foi... O peor foi o Tauros. O Tauros foi top 1. Voulle dar unha medalla. Sí, A confusión dormido quedeime. Esa foi unha cousa. Nin o sabía. Dixen, tiro golpe corpo e me Este crítico doeu. Crítico de novo. Eu aquí dixen, vai a tirar a Gengar. Todos os terremotos que tiña, por que vas a tirar a Gengar? Eu sabía, dixen, Gengar e Raidon non entran en cambio, ten que entrar en turno limpio. Porque se non terremoto é fora. Xa. Tercera hipnosis. A confusión que duroulle nada, un turno. Nada e menos. Terremoto outra vez, por si acaso Gengar. Aquí dixe, vai tirar terremoto porque estou pouco, va a pensar no cambio. E de repente. E xa toma por culo golpe cuerpo. É golpe corpo. Este crítico tamén. E aquí dixe, vai tirar golpe corpo de novo. Aquí cambiamos. Sí. Aquí vinha a hiperrayo sin querer que darlle golpe corpo. A moto fuera. Snorlax. Hiperrayo a tomar por culo. Snorlax o Vulpix. Sí. Aquí dixen, Aurus. Quería acabar con Dugtrio, pero non me quería arriscar. Dixen, Lapras, fuera. E eu quería morrer a Dugtrio. Foi duro. Pois non che deu aí para rematar co teu main, co teu poderoso aí Dugtrio, pero pouco show. Moito crítico e moito forte. Dime asco. E nin dormir podía. Nin dormir podías.
Pois, Madre mía. eu creo que, a pesar de que sentindo moitísimo por David por toda esa mala sorte, todo ese reneguei que estivo xogando completamente na túa contra, insisto, creo que destes os dous un combatazo brutal, super tenso, completamente igualados ata que o RNG empezou a liar e mesmo co NRG liándoa, David, aguantaches moitísimo, fixeches uns cambios estratégicos. O cambio do Gengar, cando xa estaba aí Marcos, que xa intentara prever un cambio que non fora así, foi un verdadeiro combate por parte dos dous. Así que, ainda que gañase Marcos, teño vos que dar os parabéns aos dous. Moitos parabéns. Gracias. E... Bo partido. Doeume, pero moi bo partido. E nada. Vou estar resentido por isto. Dorme ben esta noite, que esta noite supoño que poderás dormir ben. Non como os nós. Non creo. Vai ser duro. Vai ser Vou duro. estar crítico, confundido. Pois, Ai, nada, entón, agora, David, queda chinda un combate logo, así que descansa, o que poidas, recupérate disto, ou quédate quieto e non te movas para que non se pase nada, o que consideres ou poidas facer. E, Marcos, parabéns, con isto gañaches todos os combates que xogaches nesta Liga Galega de Pokémon e queda por ver se hai alguén que che pode igualar ou non. Pero, igual, anunciaremoslo logo ao rematar os combates que quedan, igual ti quen se alza co título de campeón. Daremos esa confirmación logo máis tarde, pero existe esa posibilidade. Estaría atento. Pois, agora, en calquera caso, podes ir descansar, se non ceaches, cea o que necesites e despídome entón dos dous, Marcos, deica logo se che acabamos nomeando campeón e tes que volver así de forma express, e David, deica logo porque logo terás un combate. Pero mentres, libérovos e deica logo. E mentres esperamos o seguinte combate, agora imos deixar que David repouse e xa anticipo que o seguinte combate que virá vai ser un combate que constame polo chat das anteriores xornadas, constame que era un combate agardado, que é o combate de Alamaldo contra Noura. Pero antes, unha vez máis, recordar que a Liga Galega de Pokémon 2024-2025 non sería posible de non ser polo Obradoiro Digital Galego, pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Entón, moitísimas grazas e poñemos vos unha vez máis o spot do Obradoiro Digital Galego. Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado? Visita a web do Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Digital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Pois, entón, unha vez máis, estamos aquí co agardado combate, estamos aquí na recta final desta Liga Galega de Pokémon, quedan só dous combates, dous enfrontamentos, que serán o último combate das 4 persoas que aínda quedan por ter o seu último e derradeiro combate. E aquí agora teremos entón, en primeiro lugar, a combater un combate que me consta polo populares que foron no chat nas anteriores xornadas, constame que era un combate que estaba sendo moi agardado,
que é o combate entre, por un lado, Noura e polo outro, Alamaldo. Entón, Noura, contanos, que tal estás? Que tal está a familia feliz? Recuperouse aí un pouco? Que tal? Recuperouse, está lista para disfrutar da música que traen. Está entón lista para disfrutar da música. E que tal están os músicos, Alamaldo? Que tal está o grupo? Ben, un par de refixerios, un par de minutos así de descanso. E xa estamos máis que preparados para este último combate, para este último listado de sorpresas, este último listado de incógnitas incluso que nos van a dar os metrónomos. Pois, veremos entón, hai ganas, está aí o chat fervendo, creo que era Pablo que estaba aí dicindo, vamos, que se ven aquí un combatazo genial, ferve a caldeira, hai moitas ganas deste combatazo, por parte, eu creo, de todo o mundo. Eu o primeiro teño curiosidade, confeso, por ver que fará a familia feliz contra o equipo de músicos e como irá os músicos con esa súa interpretación xa agora tan característica desta nosa Liga Galega de Pokémon contra esta familia feliz que tan feliz que é, tan contentos que están, tampouco teñen problema en ir e partirche a cara se é necesario. Témolles moito a familia feliz, non? Teñen moito perigo, moito máis que un grupiño que non é especialmente, bueno, somos xente sinxela, que pretendemos divertir, non somos unha familia que casi masacra no combate anterior que vimos o equipo o noso compañeiro. Así que, bueno, a ver que tal se nos dá. Pero, bueno, a responsabilidade, de novo, non é miña, ou non é enteramente miña, é do grupo. Así que, veamos que nos deparan. Pois, vexamos que nos deparan, entón. Nora, como está a familia feliz de cara a enfrontarse cos músicos? Nada, pois, ben preparada, a ver, non esperaba terse que enfrontar cos músicos da feira, pero bueno, ás veces estas cousas pasan e hai que aceptalo. Bueno, toca unha interpretación familiar, unha interpretación adecuada para todas as idades, así que, a ver si os nosos integrantes do grupo responden como toca. Sí, a ver se deixan de lado a toxicidade e abrazan un pouco o comportamento doce, esa dozura que trae a familia feliz. Por lo tanto, repasamos rapidamente o equipo antes de entrar co combate. Temos aí entón a familia feliz, Jigglypuff, Lickitung, Chansey, Clefable, Clefairy e Jigglypuff, e en fronte outro Clefable, outro Chansey, un Gengar, un Primip, Alakazam poderoso e un Snorlax. O último Snorlax o que a familia feliz terá que facer fronte. Sí. Entón, sen máis preámbulos, e a menos que queirades agora facer algún comentario antes de comezar o combate, sexa como for, a pista é vosa. Pois adiante, xa estamos. Imos aló. Pois, entón, Nora abre con Bebesiña e Alamaldo volve a abrir outra vez coa guitarra. Hoxe é día de guitarra. E imos ver que fai. Fixa un bo combate. Perforador. Fallou. Perforador. Se chega a impactar Bebesiña, tería caído automáticamente. Nier está aí recuperándose, Bebesiña sigue cos rayos xa característicos seus. Puño xeo. Puño xeo. Levantouse con ganas. Tornado, nada mal.
Bebesiña aguanta como unha campioa baixándolle aí a Gengar pouco a pouco. Bueno. Colleronlle o gusto, ¡Madre mía! Bueno, non queda ningunha dúbida de que Gengar é non nos queda ningunha dúbida de que Gengar é un Pokémon que está feito por gas, un gas que acabamos de comprobar que é altamente inflamable e explosivo. Efectivamente. Bastante increíble. Bueno. Nora Veamos que continúa continúa. con Clefairy e Beviña e Alabaldo saca a Bass, a súa Bass, o seu Primip. Wow. Azoute. Azoute. Pero Claro. Beviña acaba de paralizalo e vamos cos rayos, a estrategia familia feliz. Oh, subiuse o especial. Sube Vamos o a ver para especial, qué quiere. aguantándome os rayos. Bueno, Ventisca. para nada, porque estará paralizado. Bueno. Deulle mal a guitarra e quedou un cable enganchado. Eso parece, claramente. Sí, transparente. Fantasma que non afecta a Beviña. O baixo, lamer bebés non é a boa esa. resposta. Este movimento tampouco me pareceu do todo correcto. Non pode ante a presencia da Beviña, non quere comer. No, está claro que está completamente está completa y absolutamente destruido. Pero bueno, no pasa nada, no pasa nada. Vamos a continuar. Non pasa nada, queda marimba. Queda marimba. A ver con qué nos sorprende. Venga, o primeiro. Martelazo. Cae Beviña, quen sacará Noura? Vexamos. Sabe, bota unha vez máis. Bebota, vale. Pues nada. Ímoslo. Chansey contra Chansey, máis unha Chansey vez. contra esta. Puño trono, Pero bueno. rayo fai máis dano. Rayo xeo tamén. Iso é atadura? Iso podría... Sí. Vale, meter un saca ataques que eu non recoñezo que non en inglés. Iso é vinganza o que está facendo, vai. Aguantará. Ou non. Non Paralizado. aguantará. E está paralizado. Misil. Misil que non fai nada, pero No. golpea 5 veces. Sí, hemos moitas veces. Que unha supoño. Bueno, podía pasar. Non pasa. Pero cae. Volve a marimba. Esta vez os coros non... Enterrouse a marimba. Bueno, pues nada. Un bo golpe, un bo dano. Un bo dano, Pero sí. queda paralizado. Quedou paralizado. E agora Bueno. Vai ben a Fondo, marimba. non ataque máis. Ou non tanto. Vamos a ver. Canto. Deulle, bueno, non é a súa especialidade, pero algo tivo que aprender do resto do grupo. Usar Mimic, Aí vai. non está acertando moito. A bebota non lle gustan as marimbas. Sai a voz. Xa, voz. Bueno. Ácido crítico, nada mal. E agora... Burbulla. Teñen sorte, hoxe. Non paramos de estar paralizando.
Outra parálise. Sónico. Vamos a ver. Ben. Oh. Crítico. E un rayo crítico que destruye. Esa é Snorlax. Como último Pokémon de Alamaldo, inimigo xurado da familia feliz. Oh. Uf. Pois colleu con ganas. Nos mamá. Bueno. Uf, ¿cómo está? pero vai con moitas ganas. Vai con ganas Snorlax atacando. Ui. Pero Morraíz, tío. Snorlax vai a saco, eh? Os Snorlax colleulle, vivo que fixo os seus primos nos outros combates tóxico. Pero bueno, que Snorlax, grupo máis por tóxico. favor. Non me gusta está, nada iso. ¿Qué está pasando? Uy, que se ha subido. Subido crítico. Bueno, no sei se chegará a tanto. Pero... Uy. Foi a pegada. Tras. Foi crítico. Pero por sorte aí vai mamá. Sí. Ah, bueno. Casi. Mima. Foi a mamá a salvar o día a gañar o combate. Intoxicada con unha vida a últimas, pero a nai aguanta. Pois nada, a familia non lle gustou a música que puñedes na feira. No, está claro que no. Bueno. Facemos, bueno, está claro que o noso repertorio non é familiar, No. pero aí aguantaron bastante ben. Algo dixéchedes que non era family friendly e aí foron. Sí. A verdade non tiveron un comportamento moi family friendly, pero bueno. Nada, moi ben, moi bo espectáculo. Miramos entón o replay xa. Vale. Para volvelo ver e que o poidades comentar. Bueno, este inicio, en fin, ese perforador hubiera sido terrorífico, se hubiera golpeado. Sí. Un recover con esa cantidad de vida. Pero bueno, agora xa... Gengar, despois de acertar bastantes ataques e acertar bastantes golpes, decidiu que era bo momento acabar con todo e usar E explotar, efectivamente. Sí. E xa aquí veu a parte do equipo que non fixo, non? Quería o protagonismo que tiveron os coros. A verdade é que realmente o baixo sempre estivo aí, nunca fixo moito en toda esta liga. Parece que simplemente un apoio ao equipo, como todo bo baixo, como todo bo instrumento baixo, que se toca en todos os grupos. Pero realmente non era o seu momento de brillar, non era o protagonismo nunca está na man do baixo, sempre está na man do resto dos integrantes, non? Sí, pero bueno, a familia ten que cargarsos a todos. Bueno, eso é comprensible, a ver, unha vez pos a familia diante dun grupo que poden manexar, pois acaban golpeando. Ainda así, ainda deu a súa guerra, pero bueno, paralizado, moito non puido facer. E aquí... E aí foi xa de primeira. E foi o enfrentamento definitivo de Chansey, que a verdad non quedou en moi bonado para o noso bando, para a nosa parte. E aquí usou vinganza e aí xa a pena que non lle chegara a servir para nada, pero bueno, decidiu que había que guardar enerxía para outro día. E no último momento, pues, acabou paralizado.
E os coros acabaron caendo, como era esperar, despois dun pin misil. Un pin misil. Que, bueno, está claro que non lle apetecía facer moito... Non tiña moito interés en atacar ao seu primo. Pois non. E visto o destrozo que fixo o Bota co outro, este decidiu meterse baixo terra a ver se sobrevivía. Pero, como sempre, a familia feliz e a súa forza paralizando o inimigo. Sí. Moita parálisis. Esta vez non foi o grupo o que deu os cambios de estado. E aí xa... Eu creo que simplemente estaban todos tan sorprendidos de que subiten a familia ao escenario a loitar con eles que quedaron, pois iso, paralizados. E Burbulla... Bueno, moitos ataques sorprendentes e pouco habituais vimos Sí. neste combate. O pin misil Venganza, fixo Burbulla... especial gracia. Vimos... Máis adiante vimos un folla afiada. Vimos bastante cousa chula. Dende logo deron un bo espectáculo no que a movimento se refire. E aquí, pois, Snorlax, posuído por o que te viu este falando co resto de Snorlax que participaron no torneo, e viu que a súa oportunidade de virar a este combate, dedicouse a facer movimentos super eficaces e dedicouse a ser unha besta como o resto de Snorlax. Enda que, bueno, afortunadamente a mamá conseguiu sobrevivir antes de que este tóxico este increíble tóxico que non sabemos de onde saiu conseguirá derrotar. É que o que aguantan as nais... Sí, increíble, Porque agora incluso foi eso, un folla afigada con un crítico, o crítico subido, e aínda se aguantou moi ben o golpe. O sea, que foi espectacular, vamos. Eu estou impresionado. Sí, a familia doita ter esa impresión, dar esa impresión, a verdad. Pois nada, Mai, xa nos di por aquí a propia conta de Twitch en galego, Mai está visto, non hai máis que unha, e se tiña que gañar alguén da familia feliz, que ademais, correxirme se me equivoco, foi o día da nai fai pouco, se alguén tiña que gañar, tiña que ser a nai. Sí, a nai tiña que vengarse de todos os Snorlax anteriores. Comprensible. Pois non hai outra. Pois nada, Noura, parabéns pola vitoria. Alamaldo, parabéns polo espectáculo de hoxe e de todos os anteriores combates. Imos ir apurando un pouquiño porque xa levamos moito, ainda nos queda o combate derradeiro e logo anunciar gañadores. Tanto por un lado anunciaremos ao rematar o combate quen foi quen gañou o final esta Liga Galega de Pokémon. Pero prestad atención porque tamén teremos que anunciar logo quen gañou a categoría de performance. Se recordades, en paralelo tiñamos un xurado que estivo avaliando os combates, que estivo vendo, estivo xulgando e pois será decidida unha persoa de entre as 5 para gañar nesa categoría de performance. Non sei se temos xa aquí a David e a Pablo, que son os que xa anunciamos que quedaban aí por combater por vir. Boas. Moi boas, que tal? Aún dolido. Dolido ainda polo do anterior combate, non? Do RNG aí traizoando. Un pouco bastante. Bueno, pois veremos entón a ver se... Vale, xa está aquí Pablo, entón tamén conectado e operativo, pois... sen máis dilación, sen máis presentación, que ademais se fai noite temos todos que dormir. Estades xa aí co combate preparando, se non deixo vos aí un pouco de tempo encho, explicando mentres. Se tedes ainda que poñer o combate, e de poñendo, e eu brevemente repaso a categoría de performance. Para recordarlle a quen necesita recordalo,
Tiñamos tamén a categoría de performance na que o xurado estivo avaliando ou está avaliando pois como as distintas persoas participantes pois montaron os seus equipos, como actúan os equipos das persoas participantes no medio do combate, que ataques escollen e demais, e pois o máis importante sempre que se dé un bo espectáculo. E, pois, as persoas que gañen ou persoas que gañen nesa categoría de performance, porque pode haber máis dun gañador, levarán o título de líder de ximnasio da Liga Galega de Pokémon. Entón, pois, sen máis dilación, xa coñecemos os equipos, xa os vimos antes, Pablo con Snorlax, Chansey, Tauros, Exeggutor, Alakazam, Starmie, e do outro lado, David con Snorlax, ese Snorlax de Borafamilias, Gengar, Jolteon, Raidon, Exeggutor e Lapras. Polo tanto, sen máis dilación, deixo-vos agora xa vos e que comecedes o combate canto antes. Vamos, aí logo. Pois Pablo abre con Chimpín e David con Raidon. Que farán aquí? Cambiará David, cambiará Pablo. Paralizador que sí que acerta. Raidon, en calquera caso, pode atacar igual con ese avalancha, facendo dano a Chimpín. Volvemos a un combate tenso psíquico que destrue a metade de vida de Raidon e lle baixo especial, pero Raidon segue atacando. Chimpín está tocado, pero Raidon tampouco está ben. Cambio de Raidon a Jolteon, que psíquico crítico e Jolteon está tamén bastante tocado. Pero Pin Misil, que esta vez sí fai moito dano e acaba con esos 4 golpes con Chimpín, con Exeggutor. Parece que o Pablo saca... RNG xa non está tan desbalanceado en contra de David. Non, agora parece que recuperou un pouco, polo menos con Jolteon. A ver que tal se defende contra este Snorlax Benítez. Trono, pero fallou o RNG, sigue fallando aí, ademais un crítico a Jolteon. E Jolteon cae. A quen sacará David agora. Esa é Lapras. Lapras aí consistente. Rayo Xeo, Snorlax vai perdendo vida, un golpe corpo, están bastante igualados. Outro Rayo Xeo, pero é crítico! Ese golpe corpo que non é crítico. Esta vez o crítico sorriu a David e derrota a Snorlax. Non todos os días son festa. Esa é Chansey. Chansey que sempre demostrou moito aguante nesta liga. Cambio a Exeggutor, que aguanta ese rayo que casi non lle doe. Cambio a Tauros, poderoso Tauros. Sustituto de Exeggutor, aguantará un golpe.
Vexamos que pasa un golpe corpo que tumba ese sustituto, pero que lle permite un somnífero gratis a Executor. Tauros está dormido. Carallo. Executor utiliza psíquico crítico e casi reventa a Tauros, que está dormido e non poder actuar ata que esperte. Nesta xeración, recordamos, espertar consume o turno. Tauros está pasando bastante mal. Ah, que estaba falando muteado. Oh. Eu dicindo que estou tendo unha sorte. Sí. Volveuche o RNG agora de volta e xa caeron 3 Pokémon de Pablo. Esa é Starmie, Patricio. Que volva Marcos, que volva Marcos. David pide a revancha. Pois que fará Pablo contra este Executor. Agora co poder do RNG que ten David. Cambia a Snorlax. Unha ventisca que fai aí un dano importante. Cambio a Chansey e golpe corpo, pero Chansey ten pouca defensa e ese golpe corpo picou o seu. Cambio outra vez máis a Executor, pero ¡contraataque! ¡Contraataque! E reventou utilizando o golpe corpo de Snorlax de antes. Buf! Wow, eu estou... Nin o sabía. Acabamos de descubrir unha cousa aquí en riguroso directo, señoras e señores. Eu tampouco sabía que funcionaba así o movimento, pero... Increíble, ¿no? En plan... Wow, estou... Pois... Uf. Volve Raidon paralizado. O combate está tenso, sae Patricio e Raidon está paralizado, non lle puide sacar partido ese turno. No. O que o RNG dá, o RNG o quita. E ventisca que acerta e tumba a Raidon. Están agora os dous empatados e sai Gengar. Pois cambio a la Kazama Dióxenes, que aguanta bastante ben, a pesar de que foi un bo golpe. E cambio a Lapras unha vez máis, que tanquea bastante ben ese psíquico, que a pesar de que baixa o seu especial. De corpo, pero paraliza a Lapras, pero utiliza descanso. Igual golpe corpo non era a mellor das ideas. No. Cambio a Snorlax, que aguanta ben o psíquico, pero lle baixa o especial. Así non se pode. O RNG está volvendo a facer das súas. Cambio a Chansey e cambio a Lapras. Doble cambio. Lapras está dormido e Chansey recupérase aí con amortiguador. Pois Lapras esperta e ese raio ainda fixo dano. E outro raio que fai dano e paraliza a Lapras unha vez máis. Bueno, bien. E un raio que tumba a Lapras. Sae Gengar, que segue con toda a vida. Cambio a Alakazam. E raio confuso. Ahora Gengar está nas mans do RNG. Cambio a Snorlax.
Onda trono que paraliza a Snorlax. Ben, Psíquico que casi tumba a Snorlax, pero descanso e Snorlax volve aí ao ruedo. ben. Alakazam segue confundido, se golpeou. E agora recuperou toda a súa vida. Alakazam aguanta bastante aquí, pero segue confuso. Cambio a Chansey unha vez máis, pero esta vez un golpe corpo que lle tumba casi media vida. Cambio a Gengar e outra curación. Este é o xogo de recuperar vida. Vamos. Que acerta. Acerta e non sei pero acerta. Turno gastado este da hipnose. Pero rayo confuso. E Chansey se golpea a si mesma na confusión. Cambio a Alakazam outra vez máis. Un psíquico que resiste bastante a pesar de ser crítico. Cambio unha vez máis a Snorlax, que aguanta o psíquico bastante ben, 30% da vida só. Outro psíquico crítico e está un toque, pero Dióxenes tampouco está enteiro de vida. Outro psíquico que si, agora sí, reventa Snorlax e só queda Gengar. Todos contra o rayo confuso. Recupérase. Non quita vida a Gengar. Non contra Alakazam, polo menos. Psíquico que reventa bastante a Gengar. Rayo confuso. Confundiuse. Un hipnose está confundido e dormido. Un rayo tanto ten. Alakazam non pode aguantar. Espertou e non está confuso, pero está debilitado. Gengar dando todo ata o final. Conseguirá remontar. Todos contra o rayo confuso. Rayo confuso. Se golpea e está dormido e perdeu confusión, pero está dormido. E recuperou tamén do sono. O Renegué está sendo de libro. De libro, Bueno. E un rayo, Gengar perdeu aí vida, pero de momento mantense hipnose. Volvemos unha vez máis combo. Confusión e sono. Psíquico. Xa non está confuso, pero segue dormido. Outro rayo confuso, máis confusión. Xa non está dormido, pero agora está confuso. No. Un hipnose que falla e un rayo que acerta. Pois parabéns. Parabéns pola victoria, Pablo. Menudo espectáculo que nos deches unha vez máis, David. Ímolo volver ver, se vos parece. Así tamén imos llegando, que estamos aquí co tempo xa un pouco xusto. Imos llegando, ímolo vendo, imos falando. Mi madriña, vaya un espectáculo. Que bo combate. Sí, señor. Ao principio xa o rei. Non me lembro de nada. Pasaron moitas cousas neste combate, sí, señor. Crítico. Jolteon solo recibiu críticos en este en anterior combate. Sí, certamente. Dixen, vou a xogar. O paralizo ou tiro tan. Nah. Bo crítico, aquí o Snorlax, pobrecito. Pobrecito. Pasou uno mal. Moi bo Lapras. Moi previsible. Aquí non sabía se iba a cambiar ou quedarse. Tiven dudas. Pero aquí acertou todo. Durmín a primeira, a hipnose. Outro crítico.
Pois, Sí. seguro. O comezo do combate foi increíble. Estrela indiscutible a onde vai, é unha maravilla. E os cambios... Esto foi o momento máis random do combate. Sí. Sí. Esto... En que momento funciona aquí? Aquí dixen vou tirar rayo con Raidon, non se espera. É o cambio Starwing, pero pareceuse. Sí. Pero o de contador foi... Buah, máis duro. iso foi... Se non fora por eso, Si outro eu gallo non- cantaría. Sí, Es que non acabo de entender como funcionou, pero bueno. a primeira xeración está Sí. un pouco errada. Sí, basicamente, aí o que pasou foi co contador o contraataque, o ataque este o que fai é o último ataque que o Pokémon recibiu, nesta xeración ten que ser de tipo normal ou loita, o garda e logo devolve. Que pasou? Que no anterior tal recibira un golpe corpo, creo que foi de Snorlax, que lle fixo bastante dano, pero logo, como hubo un cambio, non recibiu un novo ataque. Entón quedouse con ese golpe corpo á espera e o puido devolver no turno seguinte. Si chega a ter recibido calquera outro ataque, teríase perdido. Pero como houbo cambio, mantivo ese golpe corpo. Faltame xogar primeira xeración. Esta nas novas non funciona así. E estou seguro de que nas vellas non o programaron así e foi unha cousa que cadrou por como estaba programado. É Increíble. que eu contaba que era só no mesmo turno. Entón, No mesmo eu que turno, contaba eu era dixen. que, No cambio non funciona. claro, efectivamente. Pero que- foi... Sí, Acabamos de atopar en riguroso directo na Liga Galega de Pokémon, a menos que xa estivese documentado de antes, que pode ser, pero igual acabamos de descubrir unha nova mecánica da primeira xeración. Durmen a primeira, pero tamén levantouse nos inicios de turno todos. Sí. E a Sí, confusión sí. perdeu na... decía Nas, decía o rapero, eu non durmo porque dormir é o primo de estar morto, non? Pois Chansey aplicou o conto e... Sí, sí, sí. Este crítico foi Ese duro. crítico. Foi moi duro porque Snorlax aguantaba outro. E aquí alguén. Aí... Estío molado, pero aquí Gengar aguantou un anaco el só, O que non fixo no anterior combate o fixo todo neste. Porque, Sí, madre, todo. acertou uno todo a primeira. No, ese rayo confuso cargado demo. Aí va, rayo confuso. E dixen, se pode confundirse dormido, pois tiramos. Vamos. Pero se acaba confusión, se durme, se desperta. todo seguido. Sí. Confundido, me pega. E xa dixen, GG. Outra parálise do sono para Chansey, pero... Non baixelle ao especial e dixes, vai baixar o Chansey. Despertouse, confuso, fallas noses, non se confunden, e GG. Sí, aí estivo, GG. Pois nada, un señor combatazo, como se merece aí para pechar esta Liga Galega de Pokémon. Este foi o último, o derradeiro combate. Unha vez máis, parabéns Pablo pola victoria. Unha vez máis, parabéns David polo espectáculo. Gracias a vos. Pois, nada, agora entón, despedímonos entón de vos e xa chega o momento da revelación, o momento de avisar, de anunciar quen son as persoas gañadoras da Liga Galega de Pokémon. Temos dos gañadores. Unha persoa que gaña na categoría da Liga, no que é a competición en sí, e outra persoa que gaña na performance. Entón, en primeiro lugar,
deamos paso ao campeón da Liga Galega de Pokémon 2024-2025, que veña Marcos. Se está por aquí, por favor. Hola. Pois, Marcos, parabéns, dos 4 combates que fixeches gañaches os 4 e a persoa que quedou en segundo lugar xusto debaixo túa sería Pablo, que gañou 3, só perdeu contra ti. Por lo tanto, parabéns por esta victoria moi merecida. Ben o título por Silleda. De todas a todas viña o título por Silleda, entonces estamos contentísimos. Pois, Silleda representando aquí futura canteira de Pokémon competitivo, polo menos a nivel galego, parece ser. Pois, iso, moitísimos parabéns, levas o título, levas o orgullo de ter esta victoria. Se queres dicir algunha palabra, tampouco un gran speech, que son agora as 12 menos 20 da noite, pero isto non habría sido posible sen o meu equipo, a miña querida vaca facéndome compañía, e o meu Dugtrio rematando a maioría dos combates. Pero hai que decir que este último foi un combate apoteósico. Non ven a segunda xornada, pero pareceme dos millores combates que vin en moito tempo de Pokémon. Sí, non, esta xornada de unos combates moi espectaculares. Este último foi un moi bo combate para pechar esta xornada. Entón, Marcos, unha vez máis, parabéns, e se queres dicir algo máis, podelo dicir, senón, non te preocupes, deixámosche marchar co título e coa gloria desta victoria. Non, nada máis que aportar. Foi un placer participar. Pois, e foi un placer para nós que participases e que viñeses tamén. Veña, Deca logo. E agora falta entón por anunciar a persoa gañadora desta categoría de performance, da categoría que queda, da categoría de espectáculo. E, compráceme anunciar, que, aínda que temos só unha persoa que gañase, esa persoa leva a victoria completamente merecida nesta categoría de performance e será a líder de ximnasio desta Liga Galega de Pokémon 2024-2025, Noura. Non sei se está agora por aí, se pode pasar, se pode conectar, pero se non, facemos aquí un chamamento a Noura que veña a recoller, se pode, se non está, se igual xa se retirou, pois sí que queda declarado que Noura e a súa familia feliz son os gañadores da categoría de performance por o xurado. Decidido por un xurado, decidido pola organización e, dende logo, foron indiscutiblemente os favoritos do chat, e foron os favoritos do xurado. Toda a familia feliz, con bebesiña, con bebiña, bebota, bebé e mailos pais, e deronnos un espectáculo que será moi recordado nesta Liga Galega de Pokémon 2024-2025. E, pois, sendo que, vale, sí que contamos entón con Noura. Oíches a noticia, Noura? Oín. Pois, hai unhas palabras que queiras dicir antes de te despedires? Pois nada, moitas grazas ao xurado por outorgarme esta victoria e nada, a familia defenderá o ximnasio. Pois non dubidamos de que o farán como mellor saben, que é a base de paralizar xente e con golpes corpo. Sí, e sendo ben rosas e ben bonitos. Pois nada, Noura, unha vez máis, parabéns por esta victoria nesta categoría de performance e nada máis que agora despedirte e desexarche pois unha boa noite e que disfrutes da victoria. Grazas. Veña, Deca logo. Pois, e mentres nós, agora, a estas horas da noite, só queda despedirme. Eu son Manuel Lexuan González, estiven este tempo aquí
falándovos e comentándovos os combates, e ese momento xa chegou a súa fin, remata a Liga Galega de Pokémon 2024-2025, organizada pola Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego. Moitísimas grazas a todas as persoas que estivestes aí no chat, que estivestes vendo, comentando os combates, as 2 xornadas anteriores, nos comentarios en YouTube, cando se resubiron, e tamén agora nesta xornada, neste directo. Moitísimas grazas a todos e todas vos, e moitísimas grazas á Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego por axudarnos a organizar esta competición. Moitísimas grazas, eu pola miña parte só me queda despedirme. Así que nada, xa nos veremos para a próxima, e nada máis. Chao.